Cantas veces podes dicir o día quérote? Bastantes. Bastantes? Pero eso non cuesta nada, eso é bonito. Sí, é verdade, é bonito. É unha cousa que eu non segui moito a vosa historia. Como te das conta de que Violeta é a muller da tua vida? Como me dou conta? Pois mira, fai un ano estaba na casa e non tiña estes sentimentos, nin pensaba desta maneira. E foi o sair, ao coller un poquinho de distancia, e ter o primeiro enfado, que aí me di conta e digo, ui, gústame moito, quero-a. E aí quixena para ter unha relación. Pero cando me di conta de que estaba namorado, pois fui tamén cerca de Granada, bueno, en Barcelona, que depois fomos a Granada, pois fui na discoteca, vina, e vou con ela. E vina bailando e quedamos mirando para ela e dixen, buf. Estou pillado. Sí, dixen, o que me espera. E a partir de aí xa foi, non sei, deixei que fluera todos os meus sentimentos e hasta ahora, non me recoñezo. Un ano atrás ahora, son outra persona. Que bonito, un amor transformador, transformador para ben. Pois, como ela sempre quere mimiños, bueno, temos a toda a Piluca desconsolada como é normal, pero como ela sempre quere mimiños e queres aproveitar para dicirlle algo bonito, seguro que nos estará vendo. Ela xa sabe que é o amor da miña vida. Si din ese paso cando eu non creía no amor eterno, ni no matrimonio, nada, foi porque sentino así, porque estou 100% seguro de que é ela, e se non é ela, pois condenareme toda a miña vida a ser infeliz, pero bueno, que non, que eu penso que vamos a estar toda a vida e que vou a dicir que amo con locura. Que bonito, un aplauso. Tranquila, dona Piluca, muller. E imaginome agora a Violeta, mimosiña, escoitando da túa boca. Ai, é que ela é o amor da miña vida, me cambiou a vida para ben, transformoume, pois a min gústame que todas as partes se poidan expresar, así que moi boa tarde, Violeta. Ai, parabéns ao primeiro, parabéns. Xa nos contou un pouquiño, Edi, e xa pudimos ver, porque o compartistes en redes, como foi ese momento tan especial da pedida. Vimos os nervios que él pasou durante semanas planeando ese instante, pero queremos saber a túa parte. Agardabas algo? Estabas segura de que iba a chegar ese momento? ¿Cómo viviste? A ver, es algo que llevamos hablando ya meses, entonces me lo esperaba en diciembre o enero, pero no me esperaba en ese fin de semana. La verdad es que acertó muchísimo y nada, es que simplemente es, pues como dijimos, oficializar nuestro amor y nuestro compromiso. Entonces nada, yo estoy muy ilusionada, tengo muchas ganas de casarme con él. ¡Ay, qué cariño! Bueno, a ver, me acabo de hacer una mascarilla, me dejo la cara. Antes falaba Edi do momento no que soubo que estaba namorado. En que momento soubeches ti que estabas namorada? Ata as trancas? A ver, yo desde que le vi ya sabía que me iba a encantar, ¿eh? O sea, yo desde el principio ya sabía que iba a ser diferente y especial, pero enamorada como tal... Yo creo que al final de Gran Hermano ya estaba enamorada, sí. Antes de salir de la casa yo ya estaba enamorada. Pero hubo algún momento que dixeras, en este momento, souben en este momento? No, yo creo que es un proceso. No es un momento como tal. Puede que él en ese momento se diese cuenta, pero yo creo que es un proceso. O sea, tú no te enamoras de un día para otro. Claro, evidentemente. Entonces, É que ela é moi sentida, ela dende o principio apostou por min, valoroume como non me valorou ninguén, dende o primeiro momento tuvo como esa fixación, eu tamén, pero eu tiña como unha coraza ou non sei o que tiña, eu non podía desprender os meus sentimentos tan como ela facía, entón ela dende o primeiro momento apostou pola relación e aquí estamos, o sea, ao final dos enamorados. Eu penso que o máis bonito que se lle pode dicir a unha parella é o que nos contaba hai un anaquiño Edi, Violeta, de que o voso foi un amor transformador, que el cando te coñeceu hai tan só un ano, porque hai pouco tempo, era unha persoa distinta, e que ti cambiáchelo, non? Que o mudache para ben e o amosarlle pois ese amor incondicional. Eu penso que eso é casi o máis bonito que che pode dicir un namorado, non? Sí, pero él a mí también me ha cambiado muchísimo. O sea, me ha hecho madurar mucho, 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 mucho. Entonces yo creo que los dos nos hemos enseñado mucho. Eso es lo bonito al final, sumar a tu pareja, no restar y que te haga mejor persona. Así que yo creo que los dos nos lo hacemos. E que é o mellor de Edi? Que nos dirías que é o mellor de él? Entre todas as cualidades que ti coñeces, que destacarías? Su sencillez, siempre se lo digo. Es una persona muy sencilla, de verdad. O sea, da gusto estar con él. Siempre está a gusto, no se queja por nada, es moi, moi sencilla. Pero que cariños poñen, a mí está me dando envexa. Ahora ten que corresponder, Edi, que é o mellor de Violeta? Bueno, mira, eu sempre dixo, é evidente o bonita que é por fora,
pero eu dende o principio xa lle vin o gran corazón que ten, o sea, eu sempre dixen que era máis bonita por dentro que por fora, o sea, que é complicado. E o que nos, digamos, nos diferencia de outras relacións que tuvemos ou que se ven no día a día é que os dous sentimos o un polo outro admiración. Eso é importantísimo. É algo que creo que non se ve a día de hoxe moito, que se perdeu, por así dicirlo, é que o que dicía, cando ti sabes que esa persoa, pues, a mí tamén, homes, me digo fai un ano, pedirlle matrimonio e tal, e digo, estás tolo. Pero que sinto así, é a primeira locura que fago por amor, pero non o sinto como unha locura, é como... Natural. Sí. Pero que se non casas no momento en que estás tolo de amor, cando vas casar? Por costume, dentro de 20 anos, non? Queremos saber todos os detalles. Violeta, xa tes en mente o vestido, o lugar, porque ti sabes que a boda é sobre todo das noivas, non nos imos enganar. Queremos empezar a ver o anel, que seguro que o levas posto. A ver, vamos algo así. La peluca. O anel, el anillo, Violeta. Se escucha fatal, ¿eh? O sea, Ai, que nos escoita mal. O teu anel, o que che regalou Edi, que o levarás no dedo, non? No, porque es que, claro, encima en las redes me están diciendo, no llevas el anillo. No llevo el anillo porque me queda grande. Sí. Entonces, el viernes... A ver. Claro, hai que axustar un pouquiño. Sí, non, isto conto eu xa. El un día fomos a mirar o número do dedo, non? E entramos nunha tienda e, bueno, digamos que a dependiente non tiña o seu día máis tal, e mirou e dixo que era o número 5. Pero, bueno, vale, pois o número 5. Que pasa? Eu cando fun a mirar e demais, pois dicía o 5, dicía, eso é moi pequeno, eso hai que facelo a propósito, tal e cual. E dicía, joder, pois nada, pois encargo. E dice, mira, é mellor que collas un número máis maior, que despois aquí, se claro, aquí temos hasta o 6, entón se lle queda grande, collemos outro e fora. Se non da outra maneira, non cho van a recoller. Entón, collinlle un número máis normal e quedalle un poquinho grande. Entón, imagino que é por eso que non o leva posto. Dona Piluca fixo esas ilusións, non? Tivo esperanzas por un momento fugaz. Dona Piluca fixo aí como... Podo ensinar os meus dedos, estes dedos gordiños. Aquí sí que entra, Fixo esta David, o sinto, ahora... Violeta, onde che gustaría casar? Con vistas al mar seguro, eso siempre lo he dicho. Todavía no sabemos nada más, pero con vistas al mar seguro. Pero en Galicia... Descartamos Madrid. En Galicia, noutro sitio? No sabemos todavía. Non 100% sabedes. vistas al mar, es lo único que sabemos. E antes da boda, chega a despedida. Non sei se sodes destes que ides facer despedida conxunta, se cada un o seu aire, que tendes planeado, que agora ven unha época chea de acontecementos. Pues no sé, yo, a ver, tampoco me lo imagino así. Me imagino a lo mejor un fin de con mis amigas, en una casa rural, algo así. Claro. Tranquilos, tal. Sí, Eu, o sea, pero bueno, que tampoco lo hemos visto todavía. Nos, o sea, todavía non falamos nada, o sea, quero dicir, primeiro que che digan que sí, e despois xa vas organizando. O que sí, no tema da despedida, eu sempre o tuve en claro, as despedidas que fun, gracias a Dios, nunca houbo destas típicas cousas que se fan de traer boys, mulleres, para min eso é totalmente innecesario, non entendo, de verdad. O que a mí me gustaría sería un fin de semana cos amigos nunha casa rural, pasar o tempo ca xente que quero, e nada de tonterías, ni nada de eso, opóñome totalmente, pasalo ben, xa está, non fai falta... Teño unha dúbida, como reaccionaron as familias? Sabían dos vosos plans? Bueno... A ver, llevamos meses diciéndolo, entonces tampoco pillo súper desprevenido. Pero creo que non nos tomaron moi en serio. Non? Non. O sea, falábamos, pero claro, a ver, eles son conscientes tamén de que eles ainda tamén están xestionando todo. Damos de conta que fai un ano ainda estábamos dentro da casa. Entramos solteiros, 22 anos, 34, un neno, ela unha rapaza. Salimos para fora, cámbianos a vida, andamos de aquí para lá, non temos parada. Entón, a familia tamén xa nos costa xestionalo, pero a familia tamén está se adaptando a todo. Pero alguén vos dixo, parade un pouquiño, que a casa todo magnifica? Non, bueno, eso, aí claro que magnifica, tal, por eso eu era moi partidario de salir para fora e comprobar realmente os meus sentimentos, porque é unha burbuxa, o sea, entón ti cando sales para fora ves
si realmente tes sentimentos non. Podía ser que, imagínate, ela estaba super entregada e sale para fora e pois hai outro mundo, son unha rapaza, tal e cual, e voume a complicar a vida. Pero moi pronto démonos de conta de que nos necesitábamos, estábamos moi a gusto, empezamos a casa polo tellado, Que bonito. empezamos convivindo, e funcionaba, e Dios quere que sea para despois, todavía. xa comprometidos, estábamos contando antes, Edi, que levaba xa 2-3 semanas planeando o momento, o lugar, o discurso, todo. Nos, claro, vimos un cachiño polas redes, pero perdímonos de estar ali. Entón, a min gustaríame, non sei se serías quen de reproducir máis ou menos o discurso, porque seguro que levabas aprendido, non? No, pois mira, digo a verdade, Improvisache? Non levaba nada aprendido. Saiu do corazón. Sí, e ademais, teño que dicir que, bueno, corteime quizá un pelín, porque, a ver, é que nunca me... Eu non son romanticón, fixen isto, Pois porque foi ela xico, encantalle as películas de amor e todo. Eu non, entonces, cando me vi na situación, eu era algo que desexaba facer, pero era como, dome un pelín de corte, e tampouco sei exactamente moi ben o que se ten que decir aí, o sea, dixen yo... Non lembras o que lle dixiste máis ou menos para que revivamos aquí o momento? Sí, home, dixenlle que, o sea, Violeta Crespo Jiménez, é o amor da miña vida, se quere casar comigo. Ai, que bon aplauso! Menos mal que estás en forma, porque iso de poñerse de xeonllos a outras idades, fatal. Poder quedar aí no sitio. Pois parabéns, parella, Violeta, grazas pola túa generosidade, por entrar hoxe para darlle esta sorpresa. Da gusto ver como vos mirades e ese cariño e esa admiración da que falades, dende logo que se nota. Queremos ir ao casamento, queremos sabelo todo, así que xa iremos falando, vale? Autoinvitación. Do que precisedes xa sabedes. Moitas grazas e un aplauso para a noiva, claro que sí. Grazas, Violeta. Parabéns. Qué maravilla, ¿eh?